Hoxe, como cada segundo xoves do mes de marzo dende hai unha vintena de anos, as asociacións que loitan contra as doenzas renais celebran o Día Mundial do Ril. En Lugo, Alcer instalou 3 mesas informativas, unha diante da Deputación, outra do Concello e a terceira no ULA. A enfermedade renal é unha enfermedade que cando dá a cara normalmente xa é tarde, por eso todos os anos celébrase o Día do Ril. Co lema "Están ben os teus riles", descóbreo a tempo, protexe a túa saúde, tentan concienciar a poboación e as administracións da importancia da prevención e a detección precoz da enfermidade. Unha de cada 10 persoas ten insuficiencia renal. Moitas aínda non o saben, porque xa digo, cando empeza a dar síntomas xa é tarde e xa está a insuficiencia instaurada no noso corpo. O presidente da institución provincial, José Tomé, e o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, achegáronse á mesa instalada na Praza de San Marcos, onde amosaron o seu apoio ao colectivo que agrupa a 450 persoas na provincia. Moitos deles, lamentablemente, acaban en diálisis e a solución é o trasplante. E, por tanto, todas estas asociacións que, de alguma maneira, suplen as deficiencias que teñen as administracións, neste caso a sanidade aquí en Galicia, pois benvenido sea, porque atende, fan unha labor social moi importante e cubren, como digo, ese espacio que de outra maneira as administracións non cubren. Así que nós, en todas aquelas asociacións que teñen que ver coa saúde, con enfermedades que máis ou menos afectan a maioría da población, sempre colaboramos, sea cual sea en este caso, pois coa asociación de Alcer que afecta ao riñón. Dentro da campaña de sensibilización anual, Alcer organiza unha carreira solidaria que este ano adianta o día 1 de xuño. Ademais, o sábado 22 de marzo, a mascota da asociación levará a mensaxe do Día Mundial do Ril á cancha do Pazo dos Deportes, onde o Breogán enfrontarase ao Murcia.